¿Grabarlo puede ya? Solo está el tema de los tiempos. Bueno, empezamos igual. No tomo nota, va a funcionar igual. Buenos días a todos. Celebramos sesión extraordinaria do Pleno da Corporación xoves 4 de xullo de 2019. O primeiro punto do orden do día vamos a empezar. Casi mellor vos propoño se facemos un debate conxunto, porque as maioría das propostas están relacionadas entre sí, e despois de debate conxunto, o tempo que vos estimedes, procedemos a hacer a votación individual de cada un, se vos parece ben. Vale? Pois, sí, leemos todas as propostas seguidas. O primeiro punto é dación de conta da constitución dos grupos políticos municipais e dos seus integrantes e voceiros. Dase conta para a súa toma de razón dos seguintes escritos presentados en tempo e forma por parte dos integrantes dos grupos políticos correspondentes coas listas electorais dos partidos políticos que obtiveron postos na Corporación Municipal do Concello de Arteixo para o mandato 2019-2023. En primeiro lugar, Partido Popular de Arteixo, formado polos seguintes membros: José Carlos Calvelo Martínez, José María Sánchez Novo, Inés Ramos Álvarez, Luis Alberto Castro Calvete, José Fazás Suárez, José Baldomero Vázquez Pereiro, Purificación Zas Rodríguez, Víctor Merelas García, José Manuel Pena San Martín, Patricia Amado Varela, José Antonio Calvelo Añón e Ana María Bello Vázquez. Asimismo, desínase como voceira a dona Inés Ramos Álvarez, así como os seguintes suplentes por orden de lista de proclamación. En segundo lugar, escrito presentado polo PSDG-PSOE en relación á candidatura polo Partido dos Socialistas de Galicia, formado polos seguintes membros: Martín Seco García, María Rosario Figueiras Ica Suriaga, Luis Vázquez Fernández, Ana María Ceirazás, Simón López Fernández, Patricia Buedo Naya. Como voceiros, Martín Seco García; en primeiro lugar, como suplente, Rosario Figueiras Ica Suriaga, Luis Vázquez Fernández, Ana María Cedeira, Simón López e Patricia Buedo pola esta orden indicada. O Partido Político BNG está formado polos seguintes membros: Xurxo Couto Rodríguez, Raúl Fernández Iglesias en segundo lugar, igualmente con esa designación para titular de suplente de voceiros. En último lugar, prescrito presentado pola Alternativa dos Veciños, solicitando a formación de grupo como Grupo Municipal Alternativa dos Veciños, como titular don Antonio Patiño Pérez. O segundo punto é determinación da periodicidade das sesións ordinarias e o Pleno e da Xunta de Goberno Local. Tendo en conta os antecedentes da parte dispositiva do acordo, sométese a consideración do Pleno se procede de acordo co previsto no artigo na Lei 785 e no seu artigo 46.2, no que establece que nos concellos de municipios de máis de 20.000 habitantes celebrarase sesión ordinaria como mínimo cada mes e conforme ao artigo 40 do Reglamento Orgánico Municipal, proponse ao Pleno da Corporación a celebración mensual dunha sesión ordinaria do Pleno os últimos xoves de cada mes ás 9:30 no Salón de Sesións da Casa Concello. No caso de ser inhábil, celebrarse a sesión no día seguinte hábil. No tanto, cando de forma motivada non resultase posible a celebración desta data, o Pleno da Corporación faculta ao alcalde presidente para adiantar ou retrasar a data da celebración do Pleno ordinario previa consulta á Xunta de Portavoces, debendo ratificar o cambio de data ao Pleno na sesión que se celebre como primeiro punto da orde do día. En segundo lugar, en virtude do establecido artigo 211 da Lei de Administración Local de Galicia, establecese que o Pleno determinará a periodicidade das comisións das xuntas de goberno local. Propónse, polo tanto, ao Pleno da Corporación a celebración co carácter quincenal dunha sesión ordinaria da Xunta de Goberno Local os xoves a 1 do mediodía. En primeira convocatoria, no caso non acadar quórum, constituirse en segunda convocatoria segundo establecido no Reglamento Orgánico Municipal. Celebrarse a sesión constitutiva entre os 15 días seguintes aquel en que se designasen os membros que integran, iniciando a partir da primeira sesión constitutiva a periodicidade quincenal das mesmas. En terceiro lugar, publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia e tabuleiro de editos, entre outros. O terceiro punto é creación e composición das comisións informativas e da Xunta de Voceiros. Tendo en conta a parte dispositiva, sométese a consideración do Pleno, primeiro, a creación das comisións informativas con carácter de permanente e coa denominación que se indica para a preparación e estudio dos asuntos que corresponden ao Pleno da Corporación ou que outros órganos municipais poidan remitirlle para o seu estudio e debate, que son as seguintes: Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. En segundo lugar, Comisión Informativa Especial de Contas, que actuará como Comisión Informativa de Asuntos Económicos. Terceiro lugar, Xunta de Voceiros, integrada polos voceiros de todos os grupos políticos municipais e presidida polo alcalde presidente, que funcionará para o debate, informe de asuntos de relevancia municipal e de asuntos que polo seu contido poidan estar incardinados en varias áreas municipais. En cuarto lugar, a Comisión de Deslinde, de acordo co establecido na Lei de Administración Local de Galicia.
En segundo lugar, ditas comisións estarán constituídas por membros de todos os grupos políticos integrantes da corporación proporcionalmente á súa representatividade, de aí que a conformen os seguintes membros que designarán nos seguintes días a designación nominal de membros que asisten. En primeiro lugar, 6 representantes do Partido Popular, 3 representantes do Partido Socialista Arteixo, 1 representante do Bloque Nacionalista Galego e 1 representante alternativa dos veciños para a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e a Especial de Contas. En segundo lugar, para a Comisión de Deslinde, presidida por alcalde, 1 representante do Partido Socialista Arteixo, 1 representante do Bloque Nacionalista Galego e 1 representante da alternativa dos veciños. A composición da Xunta de Voceiros formará parte da mesma todos os concelleiros que señan designado voceiros de cada un dos grupos. A sesión a periodicidade das mismas serán os luns anteriores á data fixada para a sesión ordinaria do Pleno na hora que se determine. En extracto, vale, lemos. O punto número 4 é expediente de modificación de créditos 30/2019 e suplemento de créditos 1/2019. En primer lugar, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos 30/2019 e suplemento de crédito por un importe total de 129.000 euros con seguinte desglose de partidas que se indican na táboa xunta que se expoña ao público por plazo de 15 días no boletín oficial da provincia. En segundo lugar, no tabuleiro de ditos, en caso de que se presenten reclamacións, que non se presenten reclamacións, considerase definitivamente aprobado previa a súa publicación no boletín oficial da provincia. O punto número 5 é a asignación aos grupos políticos. Previa parte dispositiva do acordo, sométese a consideración do Pleno asignar a cada un dos grupos políticos do Concello de Arteixo unha dotación económica fixa mensual de 100 euros aboables trimestralmente. Asignar a cada un dos grupos políticos do Concello de Arteixo unha dotación económica variable por número de concelleiro ou concelleira atendendo aos seguintes tramos. 200 euros por concelleiro ao mes para grupos políticos con número de concelleiros entre 1 e 3. 125 euros por concelleiro ao mes para grupos políticos con número de concelleiros de 4 en diante. A asignación variable por concelleiro será aboable trimestralmente. Os grupos políticos levarán unha contabilidade específica na dotación económica asignada polo Pleno da Corporación, con cargos e orzamentos anuais desta na que se reflectirá a situación da xestión económica nos libros e registros adecuados, co fin de que en todo momento poida darse razón das operacións realizadas. Admítese como xustificación dos pagos na contabilidade a declaración responsable de cada portavoz de aplicación dos fondos recibidos as finalidades contempladas na normativa en vigor. Esta declaración deberá emitirse en todo caso dentro do primeiro bimestre do exercicio seguinte á de xustificación dos gastos. As cuantías especificadas no punto anterior deben gararse no mes seguinte a partir da entrada en vigor da modificación e se publicará no boletín oficial da provincia, entre outros. O punto número 6 é proposta sobre número, características e retribucións do personal eventual. Sométese a consideración do Pleno aprobar a creación de 7 postos de personal eventual ao servicio Concello de Arteixo coas características e régimen retribuído establecido con efectos de data do nomeamento pola alcaldía mediante decreto das persoas designadas para os mesmos en cómputo anual repartido en 14 pagas, 12 mensuais de carácter ordinario e 2 de carácter extraordinario que se devengarán os días 1 de decembro e 1 de xuño coa actualización que estableza os efectos a Lei de Orzamentos Xerais do Estado. En primeiro lugar, responsable de prensa e comunicación con unhas características equiparado a 1 a 1 e retribucións anuais brutas de 44.000 euros. Secretario de Alcaldía, igualmente equiparado ao Grupo C1, 33.000 euros anuais. Coordinador de Estrategia e Sostenibilidade Local, equiparado a 1 a 1, de 44.000 euros anuais. Asistente ao Servicio Municipal de Aguas, equiparado ao C1, 30.000 euros anuais. Consultor Técnico de Desarrollo Informático, equiparado a 1 a 1, 35.000 euros. Asesor en materia de contratación en patrimonio, equiparado a 1 a 1, 30.000 euros anuais. Asistente de obras, equiparado a un C1, 30.000 euros anuais. Proceder a tramitación de expediente de modificación da plantilla de personal municipal aos efectos de dar cumprimento ao presente acordo e dar publicación nos medios establecidos. O punto número 7 é delegacións do Pleno na Xunta de Goberno Local. Delegar na alcaldía, en primeiro lugar, a seguinte atribución delegable que a legislación vixente asigna ao Pleno da Corporación para a aprobación dos proxectos de obra e servicios cando seña competente para a súa contratación ou concesión, cando aínda non estén previstos no orzamento. En segundo lugar, delegar na Xunta de Goberno Local as seguintes atribucións: exercer accións xudiciais e administrativas, a defensa da Corporación en materia de competencia plenaria, a declaración de lexibilidade dos actos do Concello. En terceiro lugar, as competencias atribuídas ao Pleno na disposición adicional segunda, apartado segundo e apartado 10 da Lei 9/2017 de contratos do sector público. No texto dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno estableceráse considerando que a adopción deste acordo de competencia desta Xunta de Goberno en virtude das delegacións efectuadas polo Pleno. Os actos dictados polo órgano delegado no exercicio das atribucións delegadas enténdese dictados polo órgano delegante, correspondendo en consecuencia ao Pleno da Corporación a resolución dos recursos de reposición extraordinarios de revisión que se presentaren contra os actos administrativos dictados en exercicio das facultades delegadas. Terceiro punto, en caso queda excluída a delegación daqueles asuntos cuxa aprobación requira maioría absoluta en calquera outra maioría
maioría cualificada. As competencias delegadas na Alcaldía e na Xunta de Goberno Local estarán suxeitas ao control e fiscalización do Pleno a través dos mecanismos previstos na normativa local. En cuarto lugar, os acordos que se adopten pola Alcaldía e por Xunta de Goberno por delegación do Pleno deberán estar previamente dictaminados pola Comisión Informativa correspondente, salvo os casos declarados urxentes. En último lugar, publicar nos medios establecidos. O punto número 8 é a aprobación de asistencias a órganos colexiados. Concelleiros, en primeiro lugar, que non ostenten dedicación, percibirán indemnización pola asistencia aos seguintes órganos dos que formen parte, que se expresan en termos brutos e sobre os que se deberán realizar os descontos oportunos. Sesións do Pleno da Corporación, 200 euros por cada sesión, cun máximo retribuído de 2 sesións mensuais. Sesións da Xunta de Goberno Local, 400 euros por cada sesión ata un máximo de 3 sesións mensuais. Comisión Informativa Permanente de Asuntos Xerais do Pleno, 200 euros por cada sesión cun máximo retribuído de 2 sesións mensuais. Comisión Informativa Permanente de Asuntos Económicos ou Comisión Especial de Contas, 200 euros por cada sesión cun máximo retribuído de 2 sesións mensuais. Comisión Informativa Especial de Deslinde, 200 euros nos mesmos términos. Xunta de Voceiros, 200 euros nos mesmos termos. E a mesa de contratación, igualmente 200 euros por cada sesión con máximo de 2 sesións mensuais. Para os gastos derivados dos desplazamentos extraordinarios ao longo do percorrido, así como as axudas de custos, os membros corporativos percibirán as axudas equiparables ao grupo 2 do Real Decreto 462 de 2002. O punto número 9 é réxime de dedicación dos concelleiros do equipo do Goberno. En primeiro lugar, e previa indicación oportuna da parte dispositiva de acordo, aprobar a dedicación total exclusiva en xornada completa dos membros da corporación que se indican de seguido con efectos dende o 15 de xuño para o cargo de alcalde-presidente e con efectos de data do nomeamento e aceptación dos cargos con a dedicación exclusiva para os restantes concelleiros e concelleiras coas retribucións que se determinan divididas en 14 pagas de devengo mensual, 12 ordinarias e 2 extraordinarias. En primeiro lugar, señor alcalde-presidente, 55.000 euros anuais. Concelleira delegada en materia de igualdade de servicios sociais, sanidade e educación, 45.000 euros. Concelleiro delegado en materia de urbanismo, 45.000 euros. Concelleiro delegado en materia de economía e facenda, contratación e patrimonio, 45.000 euros. Concelleiro delegado en materia de medio ambiente e medio rural, 38.000 euros. Concelleiro delegado en asuntos de materia de servicios municipais, 38.000 euros. Concello delegado en materia de promoción económica, participación, xuventude e novas tecnoloxías, 38.000 euros. Concello delegado en asuntos na materia de medio urbano, 38.000 euros. Concello delegada en asuntos da materia de cultura, 33.000 euros. Concello delegada en asuntos da materia de deportes, 33.000 euros. As cuantías consignadas no partido anterior serán obxecto de actualización de conformidade con o establecido na Lei de Orzamentos Xerais do Estado. Se notificará a cada un dos membros da corporación afectados por os cargos anteriormente referidos para a súa aceptación expresa. Darase de alta na Seguridade Social aos concelleiros unha vez que se acepten e asuman os cargos aos que se lles recoñece o régimen de dedicación exclusiva, asumindo o Concello Arteixo o pago das cotas empresariais e publicar segundo establece preceptivamente. O punto número 10 é nomeamento de representantes da corporación en órganos colexiados que sexan de competencia do Pleno. Tendo en conta a parte dispositiva e normativa de aplicación, establece os seguintes nomeamentos. Asociación de Desenvolvemento Rural Mariña Betanzos, titular dona Patricia Amado Varela, suplente don Baldomero Vázquez Pereiro. Comisión Territorial do Patrimonio Histórico Galego da Coruña, titular don Carlos Calvelo Martínez, suplente don Luis Alberto Castro Calvete. Consello de Administración da Autoridade Portuaria, don Luis Alberto Castro Calvete. Consello de Seguridade da Autoridade Portuaria da Coruña, José María Sánchez Novo. E dar bens, en este momento se aporta a emenda que se asinou no día de onte, que sustituye a redacción inicial da proposta que di, señor alcalde presidente, ostentará a representación do Concello na Xunta Xeral, así como no membro do Consello de Administración. Na Mesa Local de Comercio do Concello de Arteixo, presidente Carlos Calvelo Martínez, secretario e secretaria da Corporación, os vocais, presidente da Unión de Consumidores e Medio Ambiente de Arteixo, presidente da Asociación de Arteixo Centro Comercial Aberto, dona Patricia Amado Varela como concelleira, don Baldomero Vázquez Pereiro como concelleiro e o xefe territorial da Consellería de Economía e Industria da Coruña como representante da Administración Autonómica. El siguiente, o Consello Territorial da Propiedade Inmobiliaria, don Carlos Calvelo Martínez como titular e suplente don Baldomero Vázquez Pereiro. No Consello Sectoral Veciñal, igualmente previa designación de membros por cada unha das formacións políticas. Carlos Calvelo Martínez como alcalde-presidente, como presidente do Consello, vicepresidenta Patricia Amado Varela, secretario da Corporación, os concelleiros con un representante de cada un dos grupos políticos representados na Corporación, así como representantes das asociacións e colectivos veciñas que quedan por designar. No Consello Sectorial, exactamente a mesma representación que no Consello Sectorial Veciñal. O Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade, titular dona Inés Ramos Álvarez e suplente dona Ana Bello Vázquez. Na Xunta Local de Seguridade, José María Sánchez Novo e suplente dona Inés Ramos Álvarez. Nos Consellos Escolares,
Don Carlos Calvelo Martínez como representante do CIP Novo Arteixo, Josefa Zas Suárez, no IES Pastoriza, Inés Ramos Álvarez no CIP Ponte dos Brozos, José María Sánchez Novo no IES Manuel Murguía, Ana Bello Vázquez no CIP San Xosé Obreiro, Inés Ramos Álvarez como representante no CIP Galán, Patricia Amado Varela no IES Sabón, Víctor Merelas García como representante nas Escolas Unitarias de Larín e Rorís, Baldomero Vázquez Pereiro como representante no Consello na Escola Unitaria da Lagoa, Inés Ramos Álvarez na Escola Unitaria de Villarrodís, Doña Purificación Zas Rodríguez na Escola Unitaria Barrio Novo, Inés Ramos Álvarez na Comisión de Escolarización e para a Escola Infantil Galiña Azul os representantes municipais son Carlos Calvelo Martínez e Inés Ramos Álvarez. O punto número 11, designación dos membros das mesas de contratación. Se establece como presidencia titular nata das mesmas con Baldomero Vázquez Pereiro, primeira suplente Josefa Zas Suárez, segunda suplente Inés Ramos Álvarez e terceira suplente Patricia Amado Varela. Como primeiro vocal do José María Sánchez Novo, primeira suplente dona Josefa Zas Suárez, segunda suplente dona Inés Ramos Álvarez, terceira suplente dona Patricia Amado Varela, igualmente que no punto anterior. Segundo vocal a secretaria municipal o funcionario que a sustitúa. O terceiro vocal é a interventora municipal ou funcionario que a sustitúa. Cuarto vocal o técnico de administración xeral. Quinto, igualmente, técnico de administración xeral, neste caso interino xustificada conforme establece apartado 7 da disposición adicional segunda, e a Secretaría da Mesa de Contratación asume a administrativa do Departamento de Contratación ou funcionario que o sustitúa. E punto número 12, dación de conta dos decretos de nomeamentos de tenentes de alcalde, de delegación de atribucións de alcaldía en concelleiros e de nomeamento de membros da Xunta de Goberno Local e a delegación de atribucións na Xunta de Goberno Local. Alcaldía de nomeamentos asinados no libro de decretos cos números 1602, 1603 e 1604 de 2019 emitidos o día 1 de xullo de 2019. Hai asuntos fora de orden del día? Introducimos tamén os asuntos de... Si queréis, é todo de lo mismo. Vale. Vamos a introducir cuántos hai. Dos asuntos. Dos asuntos de fuera del orden del día. El primero... Modificación do acordo do pleno ordinario do 28 de abril de 2016, punto terceiro, nomeamento de representantes no Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro Golfo Artabro Sur no relativo á denominación das concellerías. En este caso se modifica un acordo plenario que se adoptou no 28 de abril de 2016 en canto aos representantes, que non modifica a designación nominal dos concelleiros que participan no mesmo, senón a denominación co acordo do 1 de xullo, co decreto de 1 de xullo de 2019 en canto a denominación das concellerías. No sentido seguinte, Patricia Amado Varela pasa a denominarse a súa concellería como concellería delegada en materia de promoción económica, participación, xuventude e novas tecnoloxías, e o suplente representante no Golfo Artabro Sur, que era Víctor Merelas García, que non se modifica, sustitúe esa denominación da súa concellería en concello delegado en materia de medio ambiente e medio rural. Sí, despois, vale. E el último punto que hai? En este momento, a vista dos acordos adoptados nos puntos anteriores e das modificacións surxidas no Reglamento Orgánico dende o ano 2018, a última modificación que se aplica sobre el, proponse a aprobación e a modificación dos seguintes artículos. Artigo 5, que quedará redactado como se indica. Non sei se queredes, non leemos o texto, conocédelo perfectamente, non? Ou si? ¿Es necesario que lea el texto? ¿El texto del artículo lo leo? No, se modifica artículo 5, 6, 7, 8, 12, 13, 21, 22, 23, 31, 39, 42, 55, 56 para adaptalo aos acordos plenarios que se adoptan nos puntos anteriores en canto á composición da corporación para o 2019-2023 e a adaptación necesaria. Sométese a aprobación da modificación do Regulamento Orgánico Municipal a información pública por un plazo de 30 días para que se poidan presentar reclamacións e suxestións que sean resoltas pola Corporación. Simultaneamente se publicará na sede electrónica da Corporación. Remitirase unha Administración do Estado, organismo competente da Comunidade Autónoma no prazo de 15 días desde a aprobación, copia do acordo definitivo de aprobación e copia íntegra do texto da modificación, no seu caso, a certificación que acredite a elevación a definitiva da aprobación inicial. Ben, bo día a todas e a todos. Primeiro, dar a benvida aos membros da corporación e, por suposto, aos que se incorporan de novo. Benvidos.
Primeiro quería comezar con unha puntualización, que a puntualización é a puntualidade coa que podemos comezar os plenos da corporación. Temos que corrixir esos vellos vicios do mandato pasado e a ver se neste mandato que todos temos boa vontade, pois comezamos pois as comisións, os plenos, a súa hora marcada, non? Polo que respecta aos puntos que nos atinxen, que temos que debatir ou discutir, ben, estamos de acordo en que os plenos da corporación se celebren os últimos xoves de mes, como se veñen realizando sempre. O que para nada estamos de acordo é no seu horario. É de todos coñecido que a postura do BNG sempre foi que a xente poidese asistir aos plenos. Ás 9:30 da mañán, non pode asistir o público que seguramente quere vir. Se os trasladáramos ás 8 da tarde, eso xa sería un horario moito máis axitado para que a xente poidera acceder e asistir aos plenos. Tamén, cambiando de punto, tamén votamos de menos na proposta de acordo da creación e composición das comisións informativas e das xuntas de voceiros, votamos de menos tamén dúas comisións. Unha que poidera ser de urbanismo, se é que o goberno quere pois sacar adiante, por exemplo, o plan xeral, e unha de servizos sociais, tan fundamental nunha sociedade como a nosa. Polo resto, vemos que sigue igual, son as comisións de sempre, asuntos de pleno, a de especial de contas, onde se inclúe a asuntos económicos, xunta de voceiros, a de deslinde, cando haxa, etc. Por outra parte, con respecto ao expediente de modificación de crédito e do suplemento, vemos que o informe de intervención que é positivo, pois alegrámonos, que non haxa un reparo como prácticamente o hai en moitos das súas valoracións. Agora que tamén alude a intervención de que hai unha falta de planificación e aí remitímonos ao que di o texto. Para evitar entrar en inestabilidade hai que realizar unha planificación do gasto axustada, evitando no posible ter que recorrer á incorporación daqueles créditos que non chegan á fase de recoñecemento da obriga e que supón lastrar o exercicio seguintes tales créditos non utilizados. Por iso, póñanse as pilas e elaboren este plan ou esta planificación, non? Ademais de que vemos tamén unha suba desproporcionada destas cantidades asignadas ao goberno. Por outra parte, a asignación económica a grupos políticos estivo pactada, prácticamente casi é o único que está pactado, e donde vemos que vostedes recurren ao máximo da lei e a determinación do número e das retribucións do persoal eventual. Decir que este máximo corresponde a entidades que van de 20.000 a 50.000 habitantes, pero para a corporación fala. Non fala de que sexa todo para o goberno, porque aquí traballamos todos. Non só traballa o goberno, traballa a oposición. Entón, aí, e ben o sabe o señor alcalde, isto non podemos concordar neste punto. Ademais de que as cantidades, como xa dixen no punto anterior, pois, vanse de madre, non? En canto á delegación de competencias do Pleno na alcaldía e na Xunta de Goberno local, vemos que os plenarios
estánse baleirando de contido. E non nos enteraremos, nin nós os representantes da sociedade, do que se coce aí nas xuntas de goberno ou nas xuntas de goberno e máis nas decisións que poda tomar o goberno. Con cousas que nos atinxen directamente a toda a corporación, como é o punto onde di que se delega na xunta de goberno local o exercicio de accións xudiciais e administrativas e a defensa da corporación. A defensa da corporación debería ser tomada pola corporación, non pola xunta de goberno. E é máis, tanto a alcaldía, aínda que di que a alcaldía e a xunta de goberno local estarán suxeitas ao controle e fiscalización do pleno e da corporación a través dos mecanismos, pero se nega o debate e se nega o acordo. Porque moitas do que se decida desde o goberno o que vai facer é que nos enteremos moi tarde. Polo que atinxe ao réxime de asistencias pola concorrencia efectiva ás sesións dos órganos colexiados da corporación, prácticamente sigue igual. Aquí, pois tampouco é que vayamos a discernir moito o noso discurso. Pero, onde sí temos moitas discrepancias é nas dedicacións exclusivas, que volvemos a recurrir ao que comentábamos antes do persoal eventual. Nas corporacións de 20 a 50.000 habitantes hai 10 dedicacións exclusivas e vostedes van ao tope para o goberno. E volvo a insistir, aquí traballamos todos, non só o goberno. Nós tamén representamos a sociedade de Arteixo. Uns máis e outros menos, pero representamos a sociedade de Arteixo. Que houve moita xente que nos deu o seu apoio. No punto da representación da corporación en órganos colexiados que sexan competencia do pleno, xa o mesmo título o di, que son competencia do pleno. Por qué? Porque se son competencia do pleno, bueno, pois o goberno acapara a maior parte, por non decir a prácticamente todo, a representación nestes órganos como poden ser, bueno, pois na Asociación de Desenvolvemento Rural de Mariñas Betanzos, a Comisión Territorial do Patrimonio Histórico Galego da Coruña, o Consello de Administración da Autoridade Portuaria, o Consello de Seguridade da Autoridade Portuaria, a EDAR de Bens, a Mesa Local de Comercio, o Consello Territorial, o Consello Sectorial Veciñal, o Consello... Bueno, en fin, todos estos órganos, ¿no? Tamén hai que comentar, ou, bueno, sigue todo prácticamente igual, pouco varía, e o que máis destaca é, en todo o que ven hoxe a pleno, é a súa suba de salarios e a súa acaparación, se me permite el palabro, de as dedicacións exclusivas ao persoal eventual, co cal non estamos para nada conformes. Nada máis. Sí, bo día a todos os asistentes. Tamén desexar un frutífero mandato a todos os que estamos aquí e sobre todo os cidadáns de Arteixo, que ao final é a que ne repercute o traballo que facemos todos e darlle a benvida pois a aqueles concelleiros que comezan hoxe a súa andadura nesta ardua tarea. Uns pequenos apuntes en xeral a todo o que vimos a tratar aquí, empezando quizás por
por poñer encima da mesa que cando un organiza un concello, cando ten a responsabilidade de decir como, quen se vai a organizar o concello, pois debe decidir se quere ser un mandatario aberto, que conte cos cidadáns, que non teña medo á transparencia e a facilitar os datos á oposición e aos cidadáns, se quere darlle participación a todo o mundo, se quere que os grupos de oposición podamos fiscalizar, ou simplemente se quere arrinconar cada vez máis a fórmula de exercer o poder, non dar atribucións prácticamente ao pleno e concentrar pois absolutamente todo o poder no que é o seu grupo de goberno. Eu non vou entrar en disquisicións de quen debe de estar nos consellos ou nos lugares onde ten representación este concello. Eu creo que pode ser ata lóxico e normal que o grupo de goberno sexa quen representa a este concello nos diferentes órganos que ten representación o concello. Pode ser así. Pero si é certo que o grupo de goberno nin falou, nin debatiu, nin abre absolutamente ningún tipo de debate co resto dos grupos e a sociedade a que representan sobre ningún tema e sobre como debe de ser a organización do concello. Simplemente se sentou a negociar esa asignación aos grupos políticos que deu pois, o seu fruto no acordo que hoxe se presenta e que sirve única e exclusivamente para que podamos funcionar todos os grupos deste concello, tanto do goberno da oposición. Votamos moitísimo de menos eso, que prácticamente non teñamos debate nin comunicación de como se organiza o concello, de cales deben de ser os órganos que representen e que tomen decisións, e polo tanto se nos fai moi difícil poder votar a favor do que hoxe nos propoñen aquí. Eu creo que cando non se conta coa oposición, dificilmente se pode pedir logo o voto a favor dunhas decisións tomadas, por certo, moi tarde, nun grupo de goberno que ten maioría absoluta e que tarda e deixa o Concello de Arteixo casi mes e medio sen goberno e sen poder tomar decisións única exclusivamente porque vostedes estaban repartindo o pastel. Eso é a realidade de todo isto. Que o que un analiza un pouco vendo o expediente é que vostedes colleron unha tarta moi golosa e reparten o pastel. E non vai ser este grupo, nin vai ser este voceiro o que diga que un representante político que ten unha dedicación teña que cobrar polo seu traballo. Evidentemente, partimos dunha base, eu creo que é de poñer en valor o traballo que se fai dende esta administración e, por tanto, non somos nós o que vamos a poñer pegas a que o alcalde gane 53 ou gane 55.000 euros. Eso non creo que sexa o problema. O problema é cando se reparte única e exclusivamente o pastel, non con visos de darlle unha mellor xestión e unha mellor organización ao Concello, sino única e exclusivamente vendo como se reparten os honorarios e como se reparten un poder que logo teño dúbidas de que sepan en moitos casos xestionar. Esa é a miña dúbida encima, se todo isto se ve con número tope de dedicacións exclusivas sobre áreas que volvo a repetir, por iso falo, porque evidentemente é unha reiteración de concelleiros en áreas nas cuales evidenciaron unha falta de xestión absoluta, incluso pasaron a ter unha dedicación exclusiva para seguir facendo nada, para seguir facendo que farían simplemente os técnicos, pois evidentemente pensaba, e así o transmitín en algún momento ao alcalde, que habría unha reorganización precisamente para que aqueles concelleiros que teñen máis capacidade de xestión puxesen máis capacidade dentro desas áreas que ahora mesmo están completamente abandonadas de dirección política. Eu creo que non se fai, simplemente repartimos tamén o máximo de salarios para un grupo que en algúns casos está máis que suficientemente motivado, noutros non o coñecemos e o coñeceremos e tamén evidentemente fiscalizaremos conforme a xestión que se faga, en outros casos se premia unha absoluta falla de xestión. E se isto víramos compensado coa creación dun número de asesores dedicados para asesorar, porque os asesores se crean para asesorar e teñen que cobrar por asesorar.
E a min, se ven unha persoa extraordinaria no mundo da contratación e ven aquí a asesorar para que o Concello de Arteixo xa pasou. Nós pasamos de criticar un persoal de confianza que estuvo un ano e pico sin prácticamente pensar este Concello, como foi o asesor Álvarez Campana, para despois facer un traballo evidentemente magnífico e chegar a conseguir os fondos dunha subvención europea de 5 millóns de euros, xa dixen que moi ben pagado, incluso se podería pagar máis, porque evidentemente fai o seu traballo. Pero eu vexo como outros concellos están falando destes temas, e claro, ves como os asesores son un profesor en materia de urbanismo, en capacidade tal, entón dices, bueno, claro, están poñendo, pues, seguramente nos seus déficits de xestión ou nos seus espacios onde eles creen que teñen que facer unha política moito máis importante, pues, poñen asesores para precisamente facer o traballo para os cidadáns, para intentar salvagardar os intereses dos cidadáns. Pero un non ve isto, nin a organización do Concello, nin no grupo de asesores que ao final se nomean para premiar cercanía política, única e exclusivamente. Cando un ve o grupo de asesores que se nombran e por que se nombran, bota en falla pois moitísimos perfís que poderán estar encima da mesa sobre cuestións que nós queremos que deben de ser esenciais para a vida dos cidadáns e non o que se premia ou que se ve que se vai a premiar, e xa o veremos, pero bueno, xa se ve polo tipo e a tipoloxía de persoal que se vai nombrar, son simplemente premios a súa contribución política ao proxecto do Partido Popular, non dos cidadáns, do Partido Popular. E, polo tanto, tamén se nos fai moi difícil poder votar a favor deste tipo de organización, tanto en como se compón a organización do Concello, en como se compón as dedicacións exclusivas e o tipo e a tipoloxía de asesores que se van a nomear neste Concello, que, vou repetir, na súa maior parte se podría facer con empregados deste Concello, que os hai e moi bons. Por lo tanto, creo que nesta situación está prácticamente todo dito, pero incluso eu vou dicir aquí, a fórmula de organización, a fórmula de gestión, se acaba atabendo en cuestións como que nós sabemos, é así, porque en moitos concellos se tomaron nota sobre esta forma de organizarse. As mesas de contratación son un órgano técnico. Porque aí se decide, evidentemente, con criterios técnicos, pois, por onde van as contratacións, tanto das obras, dos servicios, e das cuestións que competen a este Concello. E xa hai indicacións por parte da Administración de que debe estar formado por persoas técnicas na materia. En este Concello seguimos recurrindo a fórmula de que a estas mesas de contratación vayan os concelleiros a cobrar. Esa é a realidade. E incluso sin ningún tipo de escrúpulo, asistindo e cambiándose según o número de mesas que haxa, única e exclusivamente para complementar un sueldo para aqueles concelleiros que non teñen dedicación exclusiva. Eso é unha realidade. Se o queren ver, o ven. E se non o queren ver, polo menos, nós non nos vamos a deixar engañar e non vamos a deixar que engañen a sociedade. Esa é a realidade, e así, pois, evidentemente, sin tan sequera tomar responsabilidade conforme a aquelo que marca a lei, pois este grupo tampouco vai a poder votar a favor. E con relación ao que decía Xurxo, nós non nos vamos a queixar. Neste grupo da oposición, os seis que integramos o Grupo Socialista, temos os nosos postos de traballo con moita honra. Podemos traballar dentro dos nosos postos de traballo, evidentemente, e logo os cidadáns terán que telo en conta. Non é o mismo poder exercer a función que nos dá a cidadanía, que é de fiscalización e facer oposición, si todos os concelleiros teñen que prestar as súas horas o traballo que teñen. Polo tanto, incluído dentro dun concello onde todo se organiza en horarios matutinos para fomentar eso que decía Xurxo, e que ten completamente toda a razón, para que non veña a cidadanía, ou a que quera vir non poda vir, ou aquel que se quera queixar non poda vir, ou aquel que quera mostrar a súa preocupación non poda vir, pois evidentemente se hace moito máis complicado. E é moi difícil de entender, pero moi difícil de entender, que cando unha corporación
e un grupo de goberno decide ir ao tope de dedicacións exclusivas e de asesores, que nin tan sequera teña ben dicirlle aos grupos de oposición, polo menos este grupo que ostenta 6 concelleiros e 4.000 votos prácticamente, dice si pode ter algunha das súas persoas cunha dedicación parcial para poder atender aos veciños en calquera horario que se lle propoña. Pero evidentemente non nos vamos a queixar, nin vamos a facer ningún tipo de pataleta con isto. É a súa decisión. Nós, evidentemente, vamos a facer o traballo o mellor que podamos e creo que vamos a facer ben. Simplemente nos apenamos que non se cumplan certas cuestións que tamén logo teñen que ver no tipo, na tipoloxía de oposición e de capacidade de diálogo que se teña despois coa oposición, nada máis. Ola, bos días a todas e a todos. Dar a benvida aos compañeros da corporación. E, bueno, sen máis, non vamos a entrar tampouco en debates demagóxicos da decisión e da proposta que traemos hoxe aquí, simplemente dicir que está enfocada con unha gran responsabilidade para poder dar cobertura ás necesidades dos veciños e que sexa un concello áxil, operativo e temos que pensar que o concello de Arteixos é unha pequena cidade que está en progresión e que está en crecemento e, polo tanto, a nosa decisión que tomamos aquí é por axilidade e operatividade para cubrir as necesidades dos servicios. E logo algo que comentabas, Martín, de cara á veciñanza, pois estamos pensando en toda a veciñanza en xeral, os 32.000 habitantes, para cubrir todas as necesidades e non só os nosos votantes. Polo tanto, non nos vamos a estender, simplemente decir que a nosa proposta é para axilizar o Consello cunha gran responsabilidade, por suposto, estar cercanos aos veciños e poder cubrir todas as necesidades que se nos planxexan e dar cobertura a todos os servicios municipais polos que estamos apostando. Xa sexa que fai pouco municipalizamos un servizo e, polo tanto, requerimos e necesitamos de recursos humanos para poder polo en marcha. Moitas grazas. Sí, votar en falta, bueno, de primeiro darlle a noraboa a nova voceira do Partido Popular e tamén desexar que haxa ese grado de comunicación que polo menos este voceiro mantivo co voceiro do Partido Popular na última legislatura, que creo que ademais deu certos frutos en moitas cuestións que creo que debería continuar e, por tanto, darlle a benvida a esta responsabilidade de ostentar a voz do seu grupo. E logo decir que é unha lástima que non haxa debate, porque isto que fan vostedes continuamente. Cortan o debate porque non teñen argumentos, nin teñen absolutamente nada que poda defender con argumentos de peso cal é esta organización, por que esta organización, por que este número de dedicacións, por que estes asesores, por que esta tipoloxía de asesores. Eu creo que non teñen absolutamente ningún tipo de argumento sólido, intelectualmente válido para poder soster ese tipo de organización. Creo que vostede mesmo dixo. Arteixo é unha pequena cidade, cunha capacidade económica eu creo que é importante, con uns retos todavía moito máis importantes. Se volvo a repetir, a tipoloxía nin de asesores, nin de organización do Concello responde ao futuro. Temos moitos problemas de xestión, a día de hoxe a xente está sin cobrar as axudas, a segundo plazo das axudas ao comedor e de material escolar, a día de hoxe, está xa sacada a seguinte, pois a día de hoxe non o están cobrando. E, polo tanto, podemos conformarnos con seguir igual, podemos conformarnos con decir que sacamos unha ordenanza de terrazas e sacar unha instrucción que ven do ano do catapún e non facemos absolutamente nada porque non hai valor a xestionar, ou podemos realmente tomar o toro polos cornos e xestionar este Concello. E volvo a repetir, vostedes evitan o debate porque non teñen argumentos.
Retomo o que dicía anteriormente. Levamos gobernando o grupo de goberno 8 anos e precisamente coñecemos de primeira man as necesidades deste concello e precisamente por iso facemos e botamos adiante esta estructura de goberno e apostamos por ela e así os veciños, dende aquí tamén quero agradecer a gran confianza que nos deron para seguir traballando e polo tanto non o debemos de estar facendo tan mal. E máis, como traballamos na mellora continua, seguimos apostando por seguir mellorando todos esos recursos e cubrindo todas as necesidades. Polo tanto, agradecer a confianza dos veciños, esperamos non poder defraudalos e seguir traballando para eles, que é polo que estamos aquí. E xa que mencionabas o tema das axudas do estudo, tamén xa aproveito para publicalo aquí, que onte mesmo se firmou a resolución para que esas familias podan cobrar e ao largo destes días xa van a recibir as cuantías nas súas contas bancarias. E vamos a seguir apostando ademais por estas axudas, que xa saliu tamén en prensa, que temos 600 solicitudes para o comedor e para o material escolar e vamos a seguir cubríndoas. De feito, estamos traballando na dotación económica para poder cubrir todas estas necesidades. Moitas grazas. Bueno, este é un pleno organizativo onde o grupo do goberno organiza cal serva a súa xestión para os próximos 4 anos. 4 anos onde o 26 de maio os veciños de Arteixo nos deron a súa confianza, a súa maioría absoluta, a nosa terceira maioría absoluta, incrementando o número de votos. Eu creo que quere decir que a nosa xestión ben respaldada polos veciños. Tan mala xestión non fixemos. Tan mala xestión non fixemos. Cando incrementamos votos, incrementamos o apoio e renovamos 3 anos a maioría absoluta. O único que pedimos, hoxe, que é o pleno organizativo, é un marxen de confianza para que este modelo de xestión que estamos un pouco a facer ou queremos un pouco organizar dunha maneira distinta, ver exactamente se atende ás necesidades dos veciños e, sobre todo, que dentro de 4 anos sexan os veciños quen digan se acertamos ou non acertamos. Chegar hoxe o 4 de xullo e decir que está todo mal, hombre, eu creo que un marxen de confianza a xente hai que darlle. Eu creo que aquí nós xa vamos arrastrando distintas experiencias, vamos sabendo perfectamente onde están os problemas, onde poden estar tamén as solucións, e o único que este grupo de goberno que se compromete ca cidadanía é aportar traballo, traballo, traballo e traballo. Cando di Xurxo, si, os plenos, ti estarías de acordo en poñelos pola mañán? Bueno, vamos mellorando, ti pensa que todos... Pola mañán non? Pola tarde, sí. Agora, todo o mundo, o pleno se grava, e todo o mundo pode acceder a velo, o que se debate, en ese sentido, os temas que se tratan, e, nese sentido, hai... Gracias ao grupo de goberno, que estaba con maioría, o aprobou. Grazas ao BNG, que sempre os gravou mentre o goberno non quería. Perdona. A aprobación da grabación é gracias ao grupo de goberno que estaba en maioría e o puxo. E logo, me decías respetar o traballo da oposición, non? A oposición tamén traballa. Pois mira, a oposición, neste caso, por desgracia, do Partido Popular, en Carballo tamén traballa, en Culleredo tamén traballa, en Cambre tamén traballa, e non teñen nen dedicacións parciais, nen asistencias, nen persoal de confianza. E son concellos que tamén a oposición traballa. Bueno, pero eso é unha decisión libre e voluntaria dela. Eu tamén, me gustaría tamén, nese sentido, cando dis o tema de a defensa da corporación que recae na Xunta de Goberno local. Home, isto xa estaba no 2011, xa estaba no 2015 e sigue estando ahora. E non sei se decirse se estaba tamén no 2007. Sabes por que se fai? Porque se chega un recurso no que hai que responder, ao mellor en 5 días, non podemos ir a pleno, Xurxo, sabes. Despois sí que se dá conta, exactamente. Isto é un tema de operatividade, pero unha operatividade que, pois, oye, xa leva bastantes anos. Un pouco, bueno, eu entendo que estes plenos de corporación,
de organización, é todo o mesmo, non? Pois seguramente aquí en Arteixo a oposición dirá que repartimos o pastel, en Culleredo, que gobernan outros, a oposición dirá que tamén reparten o pastel en Culleredo, en Cambre tamén se reparte o pastel, en Coruña, que o digo aquí, pois polo menos hai unha alcaldesa que vai cunha proposta e non ten que a ninguén parecerlle mal que se suba o soldo a alcaldesa da Coruña, non ten a ninguén que parecerlle mal. Espero que tamén aí non haxa en distintos sitios que digan que reparten o pastel cando a alcaldesa da Coruña decide poñerse un soldo de acordo co que é a propia cidade da Coruña. Sí. Bueno, pois reparten. E logo tamén queda, por suposto, o que é a Diputación da Coruña. Da Diputación da Coruña, eu, como dixo vostede, son membro, Xurxo tamén vai ser membro, eu, pois, espero que os asesores do Partido Socialista da Diputación da Coruña sexan todos catedráticos, titulados e que con perfiles extraordinarios. E vou a estar pendientes de saber exactamente cal é o personal de confianza que leva o que é o Partido Socialista na Diputación da Coruña. E ojalá, se hai moitos catedráticos, lle desexo moitos éxitos. Ahora, de verdade, non fagamos demagoxia con este tema. E nas mesas de contratación, oye, volvo a reiterar, na Diputación da Coruña hai representantes do Partido Socialista, do Partido Popular, de Mareas, de Alternativa, hai representantes de todos os partidos políticos. Por favor, deixémonos de demagoxia, nós entendemos que o 26 de maio os veciños nos deron o respaldo suficiente para gobernar, e o único que pedimos é que nos valoren dentro de 4 anos se a nosa xestión ha sido correcta ou non ha sido correcta. Procedemos entón a votar punto por punto. Dime. Este é o pleno de organización da corporación, non do goberno, que o comentaches ao principio. Sí. No que decidimos a corporación. Que o goberno. Mira, primeiro punto, non se vota, que é a dación de conta. O segundo punto, determinación da periodicidade das sesións ordinarias do Pleno e da Xunta do Goberno local. Votos a favor? Abstencións? En contra? Espera, Antonio. Abstención. Sí. En contra? O terceiro punto, creación e composición das comisións informativas e da Xunta de Voceiros. Votos a favor? Abstencións? Charo. Vale. Vamos despacio, no pasa nada. Vamos a dejarlo bien. ¿En contra? Bien, punto 4, ¿no? Expediente de modificación de créditos, suplemento de créditos. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿En contra? Punto número 5. Asignaciones a grupos políticos. ¿Votos a favor? Tenemos un acuerdo por unanimidad. Punto número 6. Propostas sobre número, características e retribucións do persoal eventual. ¿Votos a favor? Abstencións? En contra? Abstención de Antonio. Vale. O punto número 7, delegacións do Pleno na Xunta de Goberno Local. Votos a favor? Abstencións? En contra? O punto número 8, aprobación de asistencias a órganos colexiados. Votos a favor? Abstencións? O punto número 9, réxime de adicacións dos concelleiros do equipo do Goberno. Votos a favor? Abstencións? En contra? Está claro, son máis ou menos. E el punto número 11, designación dos membros das mesas de contratación. Votos a favor? Abstencións? Abstencións del bloque tamén, vale? En contra? Vale. El punto número 12 es dación de conta dos decretos de alcaldía e nomeamentos de tenentes de alcalde, de delegación de atribucións de alcaldía en concelleiros e de nomeamentos de membros da Xunta de Goberno Local e delegación e atribución na Xunta de Goberno Local. Es dación de conta, non?
Sí. Y ahora los dos puntos que se traen fuera del orden del día. Sí, se saltó un punto. ¿Cuál me salté? 8, 9, 10, pasó. Sí, es lo que estaba revisando yo en el orden del día. Adicacións, vou revisar as votacións para que non haya erro, porque sí que te saltaste un argumento corriente. Espera, sí, yo os digo, es en el 7, delegacións do pleno. Claro. Los representantes no se votaron. Sí, efectivamente. Tiene razón. El punto 10, que se leyó como 10, es el 9, que es el 11. La votación que se asignó al punto 10º leído por el alcalde, que es en contra PSOE, abstenciones BNG alternativa, corresponde a la designación de los miembros de la mesa de contratación, ¿correcto? Sí, es el punto 11. Y el 10 es el que falta por votar. Vale, votamos el 10, que es el que falta. Es nomeamiento de representantes da corporación en órganos colexiados que sexan competencia do pleno. Votos a favor? Abstenciones? Vale. Tú repasa todos y... Vale. Y ahora los asuntos de urgencia. Dime cuáles son. Sí, son el primer punto, la modificación de la composición del Es para leerlo. Sí. El primer punto de urgencia que está fora do orden do día é modificación do acordo pleno ordinario do 28 de abril do 2016, punto número 3, de nomeamento representante do Grupo de Acción Local do sector pesqueiro Golfo Alto Abrosur, no relativo ás denominacións das concellerías. Votamos a ratificación da urxencia. Votos a favor da urxencia? A favor da urxencia. Antonio. Da urxencia. Sí. Abstención. Y votamos lo que es ahora propiamente el punto. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Vale. Y el segundo punto del orden del día es modificación do Reglamento Orgánico Municipal do Concello de Arteixo. Ratificamos tamén a inclusión da ausencia do orden do día. ¿Votos a favor da inclusión do punto? A favor. Vale. Sí. Alternativa también. Sí. Y entonces procedemos a votar mesmamente el punto. ¿Votos a favor de la modificación del Reglamento Orgánico Municipal? ¿Abstenciones? Abstención todos los demás. Vale. Pues no habiendo más puntos en el orden del día, aprovecho también para, pues darle la enhorabuena a los compañeros que se acaban de incorporar nuevos y levantamos la sesión. Muchas gracias.